Sí. Escoita, ¿se ven? ¿Non? Ben. Alégrome de estar aquí hoxe, podendo encher 15 minutos coa miña voz neste escenario. Primeiro, teño que agradecer a... Ie comezar así, pero non vai ser. É moi complicado. Estou aquí hoxe para o meu punto de vista como estranxeiro, supoño. E os tópicos que, bueno, como sabemos que son moi graciosos e que eu falo con un acento moi raro e eso, e é certo. É imposible pasar desapercibido. Polo menos desde este momento non tiven éxito, non? Pero máis alá disto, gostaríame de falar directamente o que estamos a facer, un tema que empezou a interesarme moitísimo fai anos. E isto é a dinamización ou normalización lingüística, non? O amor polas palabras. E inventar maneiras de introducir palabras, de decir. A veces ter problemas en como eu vexo ese proceso e as persoas di, non é así, home, non podes decir eso porque esa palabra xa non se usa. Eu digo, por que non se usa? Bueno, pois que supone que porque non ten contido semiótico, non? Non soa nada. Pregunto vos. Por exemplo, a palabra marfallada, non? Que eu teño que ter todas as ideas na miña cabeza moi claras, porque senón isto vai ser unha marfallada. Cantas persoas saben o que quere dicir esa palabra? Eu xa fixen algún sondeo nun colexio onde traballo e todo o mundo quedaba así como, non entendo nada disto. Bueno, máis sobre ese asunto, máis tarde, esta presentación é un pouco surrealista, pero espero que saia ben. O proxecto que temos é un proxecto de música infantil que vexo que é moi interesante traballar con ese público porque aceptan, teñen esa capacidade de, eu creo que se chama a suspensión voluntaria da incredulidade, non? Bueno, un término feito por Samuel Taylor Coleridge fai 2 séculos, non? De que os poetas poden facer eso, non? Poden pedir que a xente pois esquece da lógica. Entón, este traballo xurdiu durante anos, falando con amigos e preguntando sobre a súa lingua, moitas veces ofrecerme a traducción de unha palabra que eu ofrecer en inglés, decían a traducción en castelán. Cosa que me sorprendía moito, porque eu andaba moitos anos pola Facultade de Filoloxía e era xente xa con moita conciencia lingüística, non? Entón, sorprendíame moito isto. Puxome a pensar e bueno, cavilar sobre iso. Dime de conta de que moito recurso lingüístico vai dende o castelán ou inglés, non? E tamén moitos profesores, na miña experiencia de inglés, falan castelán na aula, non? Entón, a palabra red, rojo, non? Ti dís red e todo, rojo! Entón, claro, é unha cosa moi sutil, supoño, pero, bueno, hai un neno que igual pensa vermello, pero todo o grupo está dicindo rojo, non? Bueno, xa sabemos de iso de sobra, supoño, non? Entón, pensaba na memoria, e, pois, a lingua, a melodía, o ritmo, pois, vai moi ben xuntos, non? Sabemos moitas cancións que non teñen sentido ningún aquí, pois claro, The Final Countdown, dixerme outro día que pensaba que era estofado en salsa, non? Que hai moitas interpretacións de todo. E o último paso foi decidir xuntar unha lingua hexemónica cunha lingua minoritaria, digamos, non? Entre aspas. Entón, intentamos establecer un marco, un mundo en xelo de senso. Entón, comezamos con unha palabra, bueno, aí temos marfallada, non? Que, sendo pedante, digo estas cousas, e pois eso. A normalización en contextos estéticos, pois temos que pensar no rexistro, temos que pensar en como soa,
Podemos, coa música, inventar cancións ao redor de 10 palabras, non? Como soan, como interrelacionan e como crece ese mundo ao redor desas palabras e coa repetición e melodía pegañenta, pois tal vez furra, non? Furra unha cousa na mente. Entón pensamos en un proxecto que se chama Sire o Robot, que é un proxecto a longo plazo de 10 edicións na súa forma agora, e estamos na segunda agora. E pensamos en distopía, utopía, así vemos o colexio onde vai Sira cada día estudar, non? Un lugar moi que dá ganas a ir. E ambiéntese no ano 2050, nunha Galicia onde o galego e o inglés son as linguas cooficiais. Entón, desa forma, pois, barremos a diglosia de unha maneira, non? O sea, xa inglés vai co galego e en contextos sonoros intentamos que convivan. Tamén temos o lado utópica, cando Sira pois, explora outros mundos, digamos. Moito de iso ven de conceptos teóricos que no momento pois, pensaba que sería moi interesante poñer todo isto, non? Que unha entropía sexa tal o cual de este señor Michel Foucault. Pero bueno, son cousas que facemos porque sabemos que funciona, non? Pero bueno, Caraval, por exemplo, é unha entropía por excelencia, onde hai unha creba na realidade durante días. E eu teño comprobado de empezar a ver o mundo de outra forma, non? Empezas a facer conexións extrañas. Ven sendo tamén outro teórico, os dos franceses, seguro que hai teóricos aquí, teóricas a tope que descoñezo aquí na Galiza mesmo, non? Desta época. Pero xa sabemos como vai. Isto é o apartado moi académico, por decirlo de alguma forma. Pois que facer con unha palabra fermosa? Pois, neste caso, randeira. Pois, encántame esa palabra. Pois, imos intentar empregalo, non? Imos intentar coller o seu senso e metelo con música e ritmo a ver pois, o que sae. Tamén vou facer unha cousa aquí. Podemos escoitar ese audio. ¿Cuántas personas aquí reconoces esta melodía? Somos tímidos, ¿no? ¿Aquí o qué? ¿Ninguén reconoce esto? Bueno, alguna persona. Bueno, no somos tan así católicos como pensaba. Esto es un experimento fallado. Una mar fallada. Bueno. Pues. E unha homenaxe a Leonard Cohen. É Aleluia, non? Que Leonard Cohen. Pois un momento de silencio para Leonard Cohen. Pasando por... Bueno, pois este proceso, moitos procesos artísticos, non? Obviamente, podense concebir como a repartición do sensible, non? En este caso, imos intentar facelo a través de debuxo, de música e son, digamos, paisaxes sonoras, incluso voces que empregan palabras, que... Bueno, hai moitas posibilidades, non? Unha especie de audio teatro con cancións e conto. E contan a historia de Sira e o seu robot que andan por aí con aventuras, non? Falando en inglés, se ele non sabe ben o inglés, debería sabelo máis. O seu robot, eu fago a voz do robot, pois sí, fago algo de inglés, sei, non? Pero, entón, bueno, escoitamos un cachiño. Sira knows what to do. She must convince her grandpa. O avó é un ermitaño que vive rodeado de cacharros bellos que xa ninguén usa.
¿Quién anda ahí? A tu neta, abo. Ah, hola, Sira. ¿Cómo andamos? Nada, aquí acabando de xantar. Abo, no deberías comer esas pizzas congeladas. Provocan cancro, está demostrado. Sira, quiere dinero, quiere cartas. Nobody has eaten them since the food scandal of 2019. Sira, dile ese invento do demo que cale a boca. It's the truth. Everybody knows it. Shut up, vender do carallo. Ay, coi... Bueno, un cacho de cómo va o asunto. Pero o inglés se mete ahí normal, ¿no? Intentamos hacer coa traducción contextual para que sexa una cousa entendible e lúdica, ¿no? Que xa somos... estamos todos fartos de estudar, ¿no? De ter que estudar, e sabemos que estamos estudando. Esto... Seguro que no. No vos son, a vos non, no? Sí, un pouco. Bueno, a segunda homenaxe. Pois aquí estamos, eu máis o meu colaborador Miguel Mosqueira, tocando aí en La Lina un público enorme, creo lembrar. E cando falo con Miguel, temos eses debates, ¿no? Eu digo, bueno, pues vamos facer unha bátega de ideas, ¿no? Vamos usar esa palabra. Él di, uff, es que no se entende. Yo digo, pero home, por contexto. Digo, bueno, pues es una marcianada meter eso, ¿no? Entonces, tenemos ese vaivén. Y a veces gaño eu, a veces él, ¿no? Y yo siempre digo, pues si se repite veces suficientes, ya es normal, ¿no? Pero bueno, no es siempre el caso. Aquí tenemos o libro de na súa forma inicial, unha maquetación para o espectáculo que estamos a facer posteriormente. Vai un pouco os argumentos aí que se era aburrida na vida terrestre, pois busca aventuras, máis ben as aventuras a busca, ¿no? A buscan, porque é a protagonista. Escoite moito tos por aí, hai? O tempo será. E isto é o espectáculo no escenario, ¿no? Sira está pedindo ao avó, como na escena que escoitáramos antes, que quere ir aí, no futuro, no 2050, xa non usan euros, xa os euros son mundiais, ¿no? Como que global economy total, pues... E o avó acabou de vender unhas terras virtuais, entón ten algo de pasta. Entón di, bueno, alá, vai. Eso de suspender a incredulidade das persoas, nótese, por exemplo, antes deste espectáculo, veo unhas rapazas de 5 anos ou algo así, estaba mirando este robot, que pouco ten que ver co robot que vistes antes, ¿no? Que era delgadinho e pequeno. E estaban aí como... Algúnas rapazía detrás, e dicía, ai, non é verdad, non é verdad. Que... Claro, estaban aí pensando que era un robot, de verdad. Entón, eso pues, dá para moita diversión. Entón, moitas grazas por, non sei, por escoitar esa marcionada e moi boa noite. A San Google, as grazas de hoje. Ritmo nos. Está no meu corpo.